Bo día a todas e a todos. Iniciamos a reunión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial de 29 de Xaneiro de 2021. Na orde do día, no primeiro punto, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do día 27 de novembro de 2020. Hai algunha observación? Queda, polo tanto, aprobada por unanimidade. Na parte resolutoria da orden do día, no punto 2, declarar deserto o concurso público convocado para o allamento ou constitución dun dereito de superficie de 26 parcelas do proxecto de parcelación do plan de barro no Concello de Barro. Hai algunha observación? Entendo que queda votado por unanimidade. Queda votado por unanimidade. No punto 3, aprobación da adenda o convenio de encomenda de xestión entre a Deputación e o Consello Superior de Investigación Científica para realizar prospeccións, excavacións e estudios de materiais e xacementos arqueolóxicos da provincia de Pontevedra. Hai algunha observación? Entendo tamén que votamos por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. No punto 4, actualización do catálogo de estradas titularidade da Deputación. Hai algunha observación? Entendo tamén que votamos por unanimidade. Queda votado por unanimidade. No punto 5, proposta do deputado delegado do Museo de Pontevedra en relación coa denominación do sexto edificio do museo como edificio castelao. Entendo que quere explicálo, señor Mosquera. Ten a palabra, señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. Non sei se mentre falamos podemos baixar a... Non podemos baixar a mascarilla. Bueno, pois seremos guiados, elevaremos a... Bueno, creo que de todos é coñecida dous feitos que creo que son claros. O primeiro, a trascendencia simbólica de todo tipo, ¿no? De Castelao, no seu sentido literario, artístico, social, político e demais. Creo que así a propia Xunta de Galicia no seu, vamos, así o recoñeceu nomeando non as medallas Castelao, non? Os premios, non, que entrega cada ano. E por outro lado, pois a enorme vinculación, a íntima vinculación de Castelao con Pontevedra, non? Pasou aquí os anos, digamos, xa no que defineu claramente o seu, a súa arte e o seu, vamos, a súa posicionamento social e político. Ben, con estes dous feitos sorprende, ou sorprendía, que en Pontevedra non houbera ninguna institución, chámese centro de ensino, chámese calquer outro que se denomine Castelao, cousa que sucede en cantidad de outras localidades, vilas, cidades de Galiza, non? É unha cousa sorprendente, non? O único que ten é rúa, non? É unha federación de veciños que se chama Castelao, pero bueno, porque por vontade das propias asociacións, pero institucionalmente non había ningún outro recoñecemento que xe digo que esa rúa en Pontevedra. É moito máis que a vinculación que tuvo co museo, pois non houbera esa relación. Todos sabemos que a historia está aí, a historia pesa, incluso onde a historia máis directa, como en Pontevedra, porque estuvo aquí, viveu aquí, relacionados aquí, pois igual pesa máis. Cando se fixo sexto edificio, xa se baralla esa posibilidade, entre outras, etc., non houbo consenso naquel momento en que tiña que poñerlo, quedou sin nome, pero hoxe creo que se, xa pasaron moitos anos, creo que esas feridas ou esas discrepancias ou esas matices da historia, pois creo que é hora de superálos e demais. Por iso, creo que é unha reparación histórica de xustiza e agradezo o voto favorável de todas as forzas políticas na comisión, non? Podía se poñer sin traer a pleno, pero creo que pola trascendencia do propio edificio,
pola trascendencia do museo e pola trascendencia do feito, foi vontade miña compartido, vamos, con a presidenta, con o resto do goberno, traelo a pleno, porque creo que había que darlle a maior trascendencia, a maior, vamos, como, bueno, pues, fai a Xunta, por exemplo, que as medallas Castelao, o sea, que non é, non é nada específico de aquí, pero se digo, sendo a vinculación que tuvo Castelao con Bondever, a vinculación especialmente, en particular, como seo, creo que é unha reparación que debemos, que debíamos facer, e hoxe, pois, danse as condicións, e, polo tanto, pois, non, creo que non debemos agardar máis, creo que xa, xa debía estar feito hai tempo, non, non pudo ser, pero ora. ¿Sí se oye? Sí, perfectamente. Muchas gracias, presidenta. Buenos días. Simplemente ya anunciamos y votamos a favor en la comisión y era solo por el hecho de hacer una pequeña reflexión, tal y como decía el señor Mosquera, es de una gran trascendencia el Museo de Pontevedra por la vinculación que tiene a Pontevedra, a la ciudad y a la provincia y a todos los pontevedreses. Por eso quizá nosotros hemos echado un poquito de menos que nos hubiese gustado que el proceso fuera, en cuanto a la denominación del sexto edificio, fuera un proceso un poco más abierto, en el que se hubiese permitido pues, la participación tanto de la sociedad civil y cultural de Pontevedra. Simplemente hacer esta reflexión en este aspecto, nos alegramos de que por fin tenga nombre el sexto edificio, pero sí nos hubiese gustado que el proceso de elección del nombre fuera más abierto a la sociedad y también pues, que pudiera a lo mejor haberse planteado otras posibles candidaturas como Filgueira Valverde o bien Casto San Pedro. Pero estamos enormemente satisfechos de que por fin el sexto edificio tenga nombre. Muchas gracias. Ben, a proposta saeu do Consello Asesor e non foi de ningún, vamos, nin miña, nin dos cargos, digamos, nin dos funcionarios da Diputación que están ali, e pode dar testimonio o secretario, non, que estaba de secretario do Consello Asesor, que eso foi así. Polo tanto, o museo dotouse dun Consello Asesor, creo que dun, que teño que agradecer porque está facendo un traballo extraordinario con implicación que, francamente, desborda, desborda as expectativas que teña, que tiña e tiña as altas. Pero a señora Pardo está introducindo un elemento que sempre sucedeu en Pontevedra cando se fala de Castelao. Sempre. O sea, o PP en Santiago pode poñer medallas Castelao, non ten as ataduras que parece que hai en Pontevedra, sempre hai un matiz. Sempre houve un gran recoñecemento a Castelao, faltaría máis, pero sempre hai un pero, sempre hai un pero. E con eses peros, pois chegamos ao ano 2021, que non estamos no ano 45, nin no 50, estamos no ano 2021 en que Castelao, repito, non ten ningún edificio, ninguna institución adicada co seu nome, con eses peros. Creo que é momento de superar os esperos e agradezo que votan a favor, pero precisamente aí onde estuvo a dificultade. O sea, hai moito máis recoñecemento por institucións, institutos, bueno, o que sexa, en Castelao, pois en calquera cidade de Galicia que en Pontevedra. Sempre hubo os esperos. Eu creo que é hora de superarlos e, afortunadamente, creo que xa están superados e podemos reparar esta limitación. E creo que, vamos, alegro-me de que se haga por unanimidade e, bueno, pois, eso, reparar unha injusticia que hubo demasiados peros en toda a traxetoria con respecto a Castelao en Pontevedra. Gracias, señor Mosquera. Señora Pardo, quere vostede intervir de novo? Simplemente decir que no hay ningún pero. Nosotros hemos hecho una mera reflexión respecto a la participación ciudadana que nos hubiese gustado que existiese. Muchas gracias. Ben, no me do meu grupo, son eu quien quiere finalizar este debate diciendo
que nos parece que é histórica esta decisión feita por un comité asesor con persoas de amplio recoñecemento en diferentes sectores. De feito, eu estudiei nun instituto que se chamaba Castelao. Hai moitos institutos que se chaman Castelao. Creo que todas as galegas e todos os galegos recoñecémonos en Castelao cando nos sentimos galegos e galegas e cando defendemos a nosa cultura, a nosa lingua, o noso dereito ao progreso e a ocupar o lugar no mundo que merecemos. Así que tamén aplaudimos esta decisión. Como todos os grupos están de acordo con esta proposta que moi ben explicaba o vicepresidente, que se quiso traer ao pleno para que tivera a forza que merece ter esa figura, pois eu dou por aprobada por unanimidade tamén esta cuestión. Ben, pasando o punto 6 da orden do día, pasamos á moción do Grupo Provincial do BNG para manifestar o seu apoio á proposición non de lei de iniciativa popular impulsada pola Mesa de Normalización Lingüística para unha canle Xabarín Club na TVG e máis e mellor difusión de programación infantil e juvenil en galego e a vontade de contribuir á difusión da campaña. Para a súa explicación e defensa, ten a palabra a señora Ortega. Bos días a todas e a todos. Quero empezar introducindo algo nesta defensa, algo que creo que todas as persoas presentes xa saben, pero non está de máis recordalo. O artigo 5 do Estatuto de Autonomía de Galicia confírenos os poderes públicos a obriga de potenciar o uso do galego en todos os ámbitos da vida pública, cultural e informativa. Sen embargo, as políticas lingüísticas da Xunta de Galicia levan anos facendo o contrario do que deberían e, como consecuencia, o uso do galego esmorece no ámbito educativo e social, sobre todo entre as persoas máis novas. Está constatado que, a medida que descende a idade da poboación, mingua o uso do galego, sendo as persoas máis novas as que menos empregan esta lingua. Isto é, as crianzas da nosa provincia teñen unha relación pequena e decrecente co galego, igual que as de todo o país. É este un segmento da poboación especialmente sensible, polo que debemos esforzarnos para promover a nosa lingua entre a xente máis nova. A rapazada e a mocidade son os sectores da poboación que menos o usan, pero son, sen embargo, os máis estratégicos, pois deles depende o noso futuro. Neste contexto, xorde a iniciativa da Mesa pola Normalización Lingüística para que a TVG cree unha TVG 3, unha canle 24 horas con programación infantil, a chamada canle Xabarín. Sabemos que as nosas crianzas pasan moito tempo diante do televisor ou consumindo contidos audiovisuais. Actualmente, a rapazada ten a seu dispor varias canles de 24 horas das que gozar, pero todas en castelán: Boing, Disney Channel, Clan TV. Unha canle galego daríalle a rapazada referentes divertidos e atractivos que falarían en galego empregando a súa forma de comunicación. Isto xa existe con éxito en Cataluña, Super 3 ou en Euskadi, a ETV3. O máis triste de todo é que Galicia foi a precursora de programación infantil en galego co Xabarín Club dos anos 90. E non só tiña os mellores debuxos animados, senón que defendía tamén a produción cultural e musical galega. Hai 15 anos que perdemos ese tren e é hora de recuperalo. Debemos ter en conta que a promoción da nosa lingua e da produción cultural propia é o obxectivo principal polo que se creou a TVG. A moción que aquí presentamos é iniciativa da Mesa pola Normalización Lingüística e promove o apoio á recollida de signaturas para presentar unha proposición non de lei de iniciativa popular que inste a Xunta non só a creación da canle Xabarín, senón tamén a garantir a opción de galego na canle pública Clan TV e en outras plataformas dixitais, así como a recepción mutua da Radiotelevisión Portuguesa e a Televisión Galega en Galicia e Portugal,
para cumprir co recollido na Carta Europea das Linguas Rexionais ou Minoritarias. Moitas grazas. Moitas gracias. ¿Quién vai a intervir? Pois, señor Cubela, ten vostede a palabra. Mera crítica á presentación desta moción, devolvéndonos o discurso que sempre nos fan ao Grupo Popular, e o digo no mellor dos tonos, Cando traemos mocións que non teñen que ver coa Diputación, nin cos concellos, nin cos competencias propias das entidades locais, pois hoxe poderíamos dicir o mismo. Tirando do refraneiro popular, hai un Deus para un e un Deus para os demais. Fora da crítica, vamos a presentar unha enmenda, a ver se se pode apoiar, e en relación ás competencias. No apartado 1, presentamos a seguinte enmenda transaccional. Instar a Corporación RTVG a seguir reforzando a súa oferta de programación infantil e juvenil con contidos atractivos, actuais e pasados, así como con contidos educativos e de produción galega, nos horarios de maior consumo dos máis novos, facéndoos accesibles a través da web e da aplicación Xabarín TVG. No referido aos apartados 2 e 3, onde se solicita que a Televisión Pública Española emita en versión dobrada en galego e a recepción de RTP-TVG en Galicia e en Portugal, como asuntos de competencia exclusiva estatal, pedimos que estes acordos deben instarse ao Estado, ao Goberno Central e ás Cortes Xerais. Gustaríame saber se se aceptan as enmendas. No momento no que a señora Ortega teña de novo a palabra. Dulla a palabra. Pero entón, así que agora tenga a palabra a señora Alonso polo... ¿Vostede rematou? Sí. Perdón, tenga a palabra agora a señora Alonso do PSDG para fixar a súa posición. Moi bo día, moitas gracias, presidenta. Esta moción é o resultante dunha recollida de sinaturas emprendida pola Mesa pola Normalización Lingüística en toda Galicia e que acadou a sinatura de 15.000 persoas. Máis de 250 colectivos galegos deron o seu apoio a esta iniciativa. Incrementar a oferta formativa en galego para a infancia e a mocidade é o obxectivo que se persegue. E requírese para elo que a programación sexa atractiva, actual e que ademais vaya en liña cos tempos que vivimos con continuidade no mundo online a través dunha app. A Canle Xabarín será unha ferramenta útil para frear a perda progresiva do galego nas capas máis novas da sociedade. Sen dúbida, a Canle Xabarín será un elemento que achegará calidade á Televisión de Galicia, tan necesitada dela e convertida en instrumento de propaganda da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Xa non se trata de opinións de parte ou de partido, senón da denuncia reiterada dos profesionais da Canle que levan xa 141 venres negros denunciando a manipulación política. O último exemplo foi onte mesmo cando a Televisión de Galicia ocultou a nova de que a alcaldesa de Boimorto do Partido Popular colouse na vacinación contra o COVID. Por tanto, a favor dunha Canle Xabarín que dignifique a radiotelevisión pública galega que está ben necesitada. Moitas gracias. A señora Alonso, tenga a palabra a señora Ortega, propoñente da moción. Bo día de novo. Señor Cubela, eu son atea, e como son atea, non comulgo con ningún deus, entón todas as proposicións que se fagan para mellorar o que vos pensa que non é competencia de deputación, pero creo que eu sí, e creo que se recolle, que é a defensa da nosa lingua e da nosa cultura, todo o que se poda facer, a todos os acordos que podamos chegar para que isto sexa así, benvidos son. Imos aceptar a súa aportación, agradecemos que tomen este tema en serio, por suposto que o Estado español ten tamén a súa responsabilidade, ten as súas competencias, sobre todo cando falamos da Televisión Española, que é competencia estatal,
Pero non perdamos de vista que no noso país o goberno da Xunta o que ten que implementar todas estas accións. Entón, supoño que cando esta moción, perdón, cando esta iniciativa, que como dixo a compañeira Vicky, xa cadou 15.000 sinaturas, se debata no Parlamento Galego, todos os grupos, incluído o que vostedes representan aquí na provincia, voten a favor e se empecen a implementar medidas que poñan en valor e defendan o uso da nosa lingua como parte fundamental da nosa identidade. Moitas grazas. Simplemente querría decir que si hay algo que nos interesa a todas y a todos los galegos, muy particularmente a provincia de Pontevedra, que a nosa lingua se manteña, que esto non é un debate nin do Parlamento do Estado, nin do Parlamento Galego, sino que é un debate de todas as galegas e os galegos. E, polo tanto, creo que está moi acaído que a presentemos aquí e tamén me sinto moi satisfeita de que se aprobe por unanimidade coa engádega do Grupo Popular. Así que queda aprobada por unanimidade coa engádega. Perfecto. Pasamos ao punto 7 da orden do día. Moción do Grupo Provincial do PSDG-PSOE e do BNG na que se solicita a creación dunha liña de axuda aos sectores afectados polas restriccións sanitarias. Ten a palabra, señor... Muchísimas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Es el momento de que definamos a las cosas por su nombre y por la situación en la que estamos. Se necesita un auténtico plan de rescate. Nosotros defendemos las aportaciones de todas las administraciones en el 1%. La aportación de la Xunta, desde el momento de su arranque, es claramente insuficiente, es escasa. Recordar que empezó por 50 millones y también recordar que les hemos arrebatado el que hayan tenido que llegar a 75 millones. Pero esto es todavía claramente insuficiente, porque quiero recordar que es el 0,64% de su presupuesto solo. Y nosotros comprometimos el 1%. La Xunta debe rectificar y llegar al 1%. Nosotros mantendremos nuestro esfuerzo del 1% independientemente de la posición de la Xunta de Galicia. Es intolerable la coacción a que somete la Xunta al mundo local. Las competencias son de la Xunta, están en el Estatuto, en la misma orden de decisiones de cierre y de restricciones que le corresponde, tienen la obligación de rescatar e indemnizar a los sectores afectados. La Xunta ha recibido 224 millones del Estado en concepto de hacer frente a la pérdida de actividad económica. Repito, en concepto de hacer frente a la pérdida de actividad económica. ¿Dónde están esos 224 millones? Esta es la gran pregunta que no sé si alguien me puede responder porque hasta ahora no lo han hecho. Estos 224 millones son para los sectores y son para este concepto. Hay que recordar que la Xunta tiene aprobado ahora, recientemente, un presupuesto de 11.563 millones de euros. Esta Diputación tiene 164 millones de euros. El esfuerzo que cada uno debemos de hacer debe de ser proporcional. Es absolutamente necesario que sea así. Y quien niegue este concepto de la proporcionalidad está ciertamente insultando al mundo local. Nadie hoy entiende que no se acepte esta proporcionalidad. Defendemos un auténtico plan de rescate, como decía, de todas las administraciones, pero se deben de alcanzar 140 millones de euros. Esto es lo que reclama una parte muy importante del sector, que además debo de decir que no se sienten representados por aquellos que aceptan que la Xunta se quede en 75 millones de euros. Este planteamiento lo defendemos las tres diputaciones y la FEGAN. Que nadie se engañe. La defensa de que los fondos los gestionen los concellos.
Son los más ágiles, los que mejor lo hacen mejor que la Xunta. Esta Diputación de Pontevedra, valga el ejemplo, paga en 11 días. La Xunta paga en 18,90 días, de acuerdo con los datos oficiales de noviembre del año 2020. Pero el Concello de Meis paga en 11, el Concello de Olla en 11, el de Viladecruces en 9, Campolameiro en 11. Por lo tanto, son los concellos mucho más ágiles y no se les puede negar. Esto es lo que marca el Plan Valencia al que ustedes se refieren, porque además el Plan Valencia lo que dice es que el decreto, los fondos tienen la consideración de transferencia directa a los municipios. El Plan Valencia define el importe de cada municipio y establece unas ayudas por transferencias a los concellos. Conviene que quien hable del Plan Valencia vaya al Diario Oficial de la Generalitat Valenciana, no hable por hablar y cuando se habla del Plan Valencia se acepte en todos sus términos. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Ben, estamos nunha situación na que unha crise, unha catástrofe sanitaria convirteuse nunha crise, nunha catástrofe económica. Resulta que a resposta, pois en vez de ser clara, nítida, falada, consensuada e admitida, pois convirtese nun campo de batalla francamente desagradable. Desagradable. Porque se a xente está pasando mal, sea sanitariamente ou sea económicamente, pois esa batalla creo que é fea, é desagradable. Evidentemente non fomos nós, a administración local, nin as forzas políticas da oposición da Xunta, os que declaramos esa guerra. Para nada, en absoluto. E si tuvemos que soportar que quen tiña as competencias, neste caso a Xunta de Galicia, saca un decreto e de paso manda a todo o PP a presentar mocións por canto lado hai para que os concellos ou as diputacións fagan o que a Xunta que ten as competencias. Non fai. Non fai. Feo, feo, feo de verdad. Feo de verdad. Ben, incluso con cousas como decir, tanto o presidente, non digamos o vicepresidente Rueda, de decir que a ver que fan os concellos cos taxas e impostos, verdad? Cando, como se non superan cas taxas e impostos, a lei xeral tributaria di claramente que só se podrán bonificar pois, se a lei o contempla. Vale? Se a lei non o contempla, como neste caso, pois a Xunta, se quere facer iso, que saque unha lei, que saque unha lei dicindo que neste caso, unha lei, non vale un decreto, unha lei que neste caso se pode facer, verdad? Pois incluso chega a eses extremos de deslealdade. Ben, xa sufrimos neste pleno varias veces e máis. Ben. Entón, esta moción, tal como está, desde que se redactou, desde que se presentou, pasaron moitas cousas. Non xa usa reunións, hubo todo eso. E nos seguimos topando que isto sigue sendo un campo de batalla. O propio sector está dividido, unha asociación por un lado, outro por outro, etc. E non digamos as diferencias que poda haber. Esta moción exactamente ten unha vontade radicalmente construtiva e de mantendida. Moción tal como está redactada, que, ben, se a Xunta non pode, porque o esforzo é moi grande, ou non quere, da igual, e que era a colaboración da administración local, canalicémola de maneira xusta e proporcional. A administración local non temos, porque poñer, non temos a competencia para eso. De feito, pois en Pontevedra, por plan supera, tuvemos que pedir permiso a Xunta para que nos permitira. Non temos a competencia. Vale. Pero vamos a facer un esforzo, vamos a facer un esforzo constructivo. É dicir, mire, vamos a poñer todos a mesma porcentaxe, todos a mesma proporción, hasta donde poidamos, o que definamos, e vamos todos xuntos. Vamos, eso creo que está claro que é o espírito desta moción. E non me dá tempo, se non lía textualmente, a Diputación comprometese a participar economicamente na liña de axudas aos sectores afectados na mesma porcentaxe sobre o orzamento provincial, que non tiñamos por qué,
porque non temos competencia, que a porcentaxe que aplica a Xunta a este fondo sobre o seu orzamento nas condicións que se acorden sobre o fondo. Ben, eu creo que o espírito desta moción era acabar, rematar con esta fea, desagradable, non sei como calificalo, batalla, e chegar a un acordo que agardo que hoxe a tarde se chegue, agardo. Escoita. Ben, bueno, bos días, que é un punto, eu creo que é importante. Hoxe, que podíamos estar tratando todas as forzas políticas da provincia representadas no Pleno da Diputación, un acto de grandeza política nun momento histórico como que estamos a vivir, cunha crise sanitaria nunca antes coñecida, coas consecuencias e a derivación dunha crise social e económica que vai a durar no tempo moitos meses, estamos aquí a debatir as nosas diferencias, as distintas posicións nos plantexamentos en como dar axudas. O acto de grandeza política que hoxe deberíamos de estar manifestando todos vaise traducir nada máis que no resultado de non solucionar nada. Miren, a Xunta de Galicia, a que constantemente, diariamente atacan, foi a primeira que elaborou un plan onde xa pagou 86 millóns de euros. Vai aprobar un segundo plan onde se van a adicar 75 millóns de euros para dar axudas aos sectores afectados pola COVID. En total, 161 millóns de euros. A única administración por enriba da administración local que deu axudas. Saben cantas axudas deu o Estado? Cero. A Xunta de Galicia, 161 millóns de euros. Cantas axudas deu a Diputación de Pontevedra ata agora? Cero. Esa é a diferencia. Vanse a destinar con esta suma de 161 millóns de euros preto do 1,5% do orzamento bruto total da Xunta de Galicia. Máis que as porcentaxes, señores do PSOE de Vigo e do BNG de Pontevedra, aquí trátase de querer axudar a xente. Mentre outras diputacións como a Coruña e Ourense, pese ás diferencias, demostraron sensibilidade ao longo deste tempo e vontade de negociación nesta semana, a Deputación do PSOE de Vigo e do BNG de Pontevedra, que son os responsables da xestión deste goberno, só buscaron entorpecer todo o que saía da man da Xunta, aínda que sexa a costa dos cidadáns. Eu creo que parecer presentar unha división, cando no fondo é un posicionamento totalmente contrario a unirse, é malo para os intereses dos cidadáns, dos sectores económicos e do país. Viven nada máis que na intriga política dende o ano 2009 conspirando para trazar calquera estrategia contra a Xunta de Galicia, máis preocupados cada 4 anos en resolver as diferencias de elección dos seus líderes. Creo que era importante que o que lles impide ver o sol e apartar as nubes, como parafraseaba a señora presidenta nun mítin, nun acto de apoio a Pedro Sánchez, é importante pasar páxina e escoitar aos sectores. E os sectores o que piden é que non haxa confrontación política, que non haxa división, que todas as administracións sumen, empezando polos concellos, polas diputacións e a Xunta de Galicia. Son os propios sectores os que queren que haxa un único expediente para non marear aos señores e as señoras que nestos momentos teñen negocios afectados. Falan de que os concellos pagan rápido, sí, pero non é o mismo pagar rápido que iniciar un procedimento administrativo para a concesión dunha axuda. Saben canto tempo tardou o Concello de Redondela en pagar as súas axudas? 6 meses. O Concello de Pontevedra, que é a capital da provincia, aprobou axudas en setembro e aínda empezan agora, case en febreiro, a pagalas. Saben cal foi a administración que pagou máis rápido e máis eficaz? A Xunta de Galicia. Por iso, os sectores piden que sexa a Xunta quen pague. Señor López Fon,
un minuto que poño tres minutos, ten vostede a palabra. Gracias. El acto de grandeza, señor Cubela, sería dejar de mentir y dejar de hacer demagogia. Le voy a contar lo que ha hecho el Gobierno de España. El Gobierno de España se ha encargado de los ERTEs. El Gobierno de España ha transferido a la Xunta de Galicia 224 millones en 2020 para compensar la actividad económica. Pero hay más. La Xunta de Galicia va a percibir 441 millones en concepto de fondos europeos REACT-EU. Por lo tanto, ¿dónde están estos millones? Porque siempre que lo pregunto, nadie me contesta. Y además mienten. El acto de grandeza tiene que ser no mentir, señor Cubela. Ustedes le han mentido al sector en dos cuestiones fundamentales. Habla de 86 millones de euros. ¿Sabe que esto es absolutamente mentira? ¿Sabe que recopilando lo que han dicho sus delegados territoriales y delegadas territoriales de la Xunta, solo suman 38 millones de euros? Estos son informaciones de prensa. Si fuera como dicen ustedes, lo tendrían en el portal de transparencia. Y la segunda mentira, y esta es una publicación oficial de la Xunta de Galicia que me gustaría que viera, señor Cubela, es cuando se refieren a ayudas a la hostelería y dicen primer plan de rescate, autónomos, microempresas y hostelerías. Por lo tanto, el acto de grandeza sería dejar de mentir. El acto de grandeza sería asumir que cada administración hiciese porcentualmente las mismas aportaciones. Y, por lo tanto, esto resulta absolutamente escaso. Mire, ¿sabe lo que ocurre? Que el sector está muy enfadado. Que el pasado jueves se presentó una plataforma que engloba a 2.000 empresas y que pretenden que el germen de una federación gallega para dar unidad al sector, al margen de la consideración y del marcado carácter presidencialista que tienen los actuales representantes y, sobre todo, por su excesiva proximidad a la Xunta de Galicia. Aporte la Xunta de Galicia el mismo porcentaje, que esto lo entiende todo el mundo, y dejen de mentir al sector. Gracias, señora presidenta. No sé dónde saca esos datos. O Concello de Pontevedra, creo que están todas transferidas, creo. Pero bueno, si usted o sabe, pois que íbamos a facer, alguén lle contou alguna batalla, pero volvemos ao mismo. O sea, quen ten as competencias en sanidade? Quen ten que facer os hospitais? A Xunta, verdad? A Xunta. Vale. Ora, que un hospital este desesperado e que un concello na Diputación colabore e axude, pois é algo a maiores que se pode facer. Isto é o mismo. Quer dizer, as competencias que ten que transferir é a Xunta e estamos ofrecendo nesta moción aportar o mismo ás outras administracións porque é unha situación excepcional. No, si por isto non vai a traer mocións tamén para que as estradas da Xunta se arregle a Diputación ou cosas por estilo. Vale. Señor Cubela, ten unha traxetoria aquí de traer cousas fora de lugar e de montar unha guerra e demais que, hombre, non veña agora con batalla. Bueno, sigue con isto. ¿No? A ver, a Xunta que ten que facer o plan de rescate, a Xunta que mandou pechar, a Xunta que recibe fondos. Vale, correcto. E nós, como Administración Local, estamos dispostos a poñer no mesmo porcentaxe que a Xunta. A oferta non pode ser máis generosa. Eu agardo que se chegue a un acordo, porque xa dixeno antes, e repito, me parece que non é a vía, pero esta guerra desatouna a Xunta e o PP, como ten feito cantidad de veces, como ten feito. Ou non nos presentou aquí moción usted dicindo que tiña a Diputación que facer o que non facía a Xunta por non sei cantos millóns, por non sei canto. Oiga, usted non recibeu Cardo VI esta Diputación para facer frente a COVID? Non o recibeu. Esta Diputación cumpleu exquisitamente que as súas obrigas. Exquisitamente. E cumprirá. Ora, non veña aquí usted, en vez de falar da Diputación, a cubrir as espaldas a Xunta que o que está facendo. Pero que nós non queremos entrar nesa guerra, queremosla superar, queremos chegar a un acordo, isto que pron esta moción. Eu non sei se vou votar a favor ou en contra, pero que vaya a votar en contra e que esta Diputación colabore en facer ese plan, non entendería. Finalizou o seu tempo, señor Mosquera. Perdón, señor Cubela. Xa está. Empezo polo final, dicía. Señor Mosquera, non se enfade, home, non lleven ben pa saúde nin para esta casa, non foi falta enfadarse comigo nin co PP. E, ademais, eu creo que o que
a réplica que acaba de facer quedáballe ben na moción que presentou o PP. Eu non trouxen esta moción, a moción a trouxeron vostedes. Entón, igual se estaba contestando a vostede directamente. Miren, o que está claro é que se falamos de mentiras, verdades e medias verdades, hai unha verdade universal nesta diputación, que levan 4 meses, sin tratar de ter a mínima vontade de dar un só euro, de repartir un só euro, de adicar un só euro de todo o orzamento que teñen, da liquidación que van a aprobar, dos remanentes que xeneran, a axudas aos autónomos, aos hostaleiros, aos comerciantes, aos sectores que moitas veces nos esquecemos de nomear e de citar que tamén están atravesando esta grave crisis. 4 meses rexeitando aprobar axudas directas para estes sectores, que agora, ante a evidencia de que non é que non se poida, porque agora xa falan de dar 1%, xa non falan de que non hai competencias, de que teñen que ser só a Xunta de Galicia, sino de que non queren, e ante a presión do propio sector, acceden a aportar o 1% do seu orzamento, cando a capacidade económica desta diputación é moito maior. Díxeno moitas veces, e eu volvo a dicir, o orzamento da diputación suma máis que todos os orzamentos dos concellos de menos de 10.000 habitantes da provincia de Pontevedra. E saben o que van a facer moitos concellos, a diferencia do que fixeron vostedes? Reservar nos seus orzamentos partidas para facer fronte aos danos da COVID, salvo a Diputación de Pontevedra, que non contempla nada. Siguen ao seu. Teñen a capacidade económica para aprobar un plan de axudas de X millóns, pero confórmanse con aportar pouco máis dun millón de euros. Ir en contra deste modelo e ir en contra dos hostaleiros. Non é ir en contra da Xunta de Galicia, nin do PP, nin de Jorge Cubela. É ir en contra dos hostaleiros, que piden un único expediente, unha única solicitude e abaratar o sistema burocrático ante estas axudas. Finalizou o seu tempo, señor Cubela. Señor Font, ten 2 minutos para pechar o debate. Espere. Agora. O Estatuto de Autonomía está la capacidad y la competencia para decretar cierres y restricciones y también está la competencia para atender a los sectores. La Xunta de Galicia es la que está recibiendo fondos del Estado, fondos europeos. La Diputación está haciendo un gran esfuerzo desde el primer momento, pero sigue sin contestarme a la pregunta básica que nos hacemos y que se hacen los sectores. ¿Dónde están, señor Cubela, los 224 millones de euros que la Xunta ha recibido para dedicar a los sectores afectados? ¿Dónde están? ¿Dónde los metieron? Lo he preguntado en las reuniones que se han celebrado y nadie me ha sabido responder. Por lo tanto, falta transparencia. Están mintiendo ustedes a los sectores. Los delegados y delegadas de la Xunta están utilizando unas cantidades falsas. No han llegado 88 millones, han llegado escasamente 32 y al sector de la hostelería escasamente 22. Es una vergüenza, señor Cubela. Señor Font, ben, rematado o debate, sometemos a moción do Grupo Provincial do BNG e do PSDG na que se solicita a creación dunha liña de axuda aos sectores afectados polas restriccións sanitarias. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 16 votos a favor e 11 en contra. Pasamos agora a moción número 8, do Grupo Provincial do Partido Popular, solicitando a mellora... Que creí que viña a mesma, pero non. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular, solicitando a mellora da seguridade viaria na EP2702 entre Amoedo e Os Valos en Pazos de Borbén. Non sei quen a vaya. A señora Amoedo ten a palabra. Si pode ser que se suma un pouco o volumen para que se escoite mellor a xente que intervén telemáticamente. Se me escoita? Sí? Se me escoita? Sí? Vale, perfecto. Bueno, bo día, gracias presidenta. Bueno, gustaríame decir primeiro, xa teño 3 minutos 49 e ainda non comecei a falar, non sei como me contaron o tempo, pero a verdade é que
non dan vostedes tempo a que un se inicie o micro. ¿Me contan o tempo? No, non o miro. Ahora, vale, perfecto. Ben, gracias. Bueno, pois traemos aquí esta moción, unha moción que creíamos que non era preciso traer porque entendemos que o goberno provincial debe de saber como ten que atender as súas estradas provinciais, que son competencia súa, pero neste caso estamos a falar dunha estrada que ten, bueno, 8 kilómetros de tramo, que é unha estrada que pasa por 4 parroquias, unha delas de Redondela e as outras 3 de o Concello de Pazos de Borbén, e que está nun estado máis que lamentable. É dicir, entendemos que a Deputación ten un territorio completo de 2.000 kilómetros de estradas provinciais, que veñen a ser en moitos casos unhas das principais arterias de comunicación dos municipios por onde discorren e que no caso dos concellos rurais son fundamentais para mellorar as comunicacións e fixar poboación. Aquí estamos a falar que entre estas parroquias temos unha poboación que chega case aos 2.000 habitantes. Habitantes que se atopan cunha estrada que non ten beira rúas, que é moi estreita a calzada en moitos dos tramos, ata o punto que non se pode nin sequera dividir os dous carrís desta propia calzada, os peóns teñen que ir por a propia estrada, xa que tampouco non hai espacio para un arcén seguro por onde podan pasar. Por iso consideramos que non se pode estar esperando permanentemente que vostedes traten de mellorar esta estrada, por iso traemos aquí esta moción, porque o Concello de Pazos de Borbén aínda non ten en riba da mesa un proxecto concreto. Vostedes instaron o Concello a que tiña que delimitar e buscar os titulares destas 120 parcelas que son necesarias para poder facer o ancheamento da estrada, algo que para un concello como Pazos de Borbén é complicadísimo, porque estamos a falar dun concello que ten un aparellador na súa nómina que non ten técnicos suficientes para poder facer este traballo. En vez de ser a propia Diputación que se encargue de toda a tramitación desta mellora nesta estrada, como fai en outras, pois aquí nos atopamos con que deixa vostede todo o traballo en riba da mesa do Concello de Pazos de Borbén. Por iso, creemos que non pode seguir perdendo máis tempo con esta estrada, xa que estamos falando dunha zona onde justamente hai un polígono industrial, onde hai un tráfico pesado importante, e onde nos, as administración, estamos obrigados a mellorar, sobre todo, a accesibilidade ao rural, porque en Galicia temos moitos quilómetros de rural e nas estradas que son competencia de cada unha desas administracións hai que cuidar esas zonas. Aquí temos unha mostra máis de que a Diputación Provincial de Pontevedra non fai o seu traballo. Esta estrada está con moitísimos fochancas, con moitísimas zonas onde non hai quitamedos, con unha zona do casco de Nespereira e Cepeda onde non teñen beira rúas, é dicir, consideramos que teñen moito que mellorar respecto a este vial, e por iso traemos aquí esta moción para que de algún xeito tomen nota e se poñan a traballar respecto a este proxecto. De momento nada máis, gracias. Gracias, señora Amoedo. Señor Mosquera, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. A min isto recórdame hai 30 anos a Recopa de Historia. Eu creo que desde o ano 93 ou 94, nesta casa, e non estábamos gobernando nós, había o criterio que cando se quere urbanizar, o sea, poñer beira rúas, iluminación, saneamento, etc., nunha estrada provincial, teno que facer en convenio e o concello aportar os terreos e aportar parte do financiamento. A min, dígame, porque entonces sería preocupante en donde se fixe. Eu creo que o señor Cubela mellorou unha estrada provincial e tuvo que poñer os terreos e apoquinar. Creo que Pollo, por exemplo, que está facendo unhas obras, tuvo que poñer os terreos e apoquinar. Cangas leva 5 anos porque non topou os terreos e non se fixo hasta que os tope. A Diputación es propia, xa que paga o Concello. Moaña, igual. Bueno, podemos seguir. Tal. E incluso podíamos irnos, retrotraernos, xa digo, moitos anos, porque foi o criterio que se adoptou.
Entonces, dicir que se fan outros lados e que aí hai que facelo tamén, por non sei que, díganos en que sitios, porque igual descubrimos que, bueno, que houve, aparte dos criterios que había de actuación, que creo que se les seguiron, igual houve algún que se nos colou. Non temos constancia. Non temos constancia. Pero, repito, isto ven de moi atrás. Porque entendemos que os elementos de urbanización, beiras rúas, a iluminación, tal, son do Concello, son a competencia típica do Concello, clara do Concello. Entón, outra cousa é unha estrada provincial que non ten beiras rúas ou que sea, eso sí que ten que soster a Diputación. Non sei como está, eu que sei que levase anos con isto, pero o Concello nin a renixó. Sí, pero non pon. Pero pasou igual en Pollo, por exemplo. Pollo con Louzán e despois con nós, que mentre non conseguiron os terreos, non houve obra. O sea, que non sei, pasou igual en Cotobade, que resolveu esta feita obra, pasou igual en outros lados. Entón, se quere facer iso, pois hai que aplicar o criterio que aplicamos a todo o mundo. E xa digo, creo que a última que se fixo sin este criterio, creo que foi unha inigrán que devemos estar falando do ano 93, 92, ou por lá, 95, ou así. Foi a última que se fixo. Entonces, ven agora con isto de que vayamos a facer a un concello as beiras rúas ou que sea, cando é algo que está xa zanxado, en principio está zanxado, ademais. Creo que, por outro lado, o tempiño que se leva dando voltas con esa obra tamén foi bo, para que ao final nin arre nin xó polo que se ve, non? Que o concello pide, pero non está disposto a cumplir o que ten que cumplir. Gracias, señor Mosquera. Señora Gis, ten vostede a palabra. Ola, bo día, gracias, presidenta. Bueno, convén facer un poquinho de historia. O 13/11/2018 tivo no rexistro de entrada da Diputación o proxecto de Sánchez da EP 2702 a Moé dos Valos. O 16/11/2018 hubo unha reunión do alcalde de Pazos na reunión co deputado Xío Benítez, donde se estableceron a que o proxecto se iba a dividir en 4 treitos, porque é unha obra, unha infraestructura moi importante, moi grande, moi costosa, e o propio alcalde priorizou o 3º e o 4º tramo, se estableceron como prioritarios. O 5/12 se envía por correo electrónico os planos de ocupación desos treitos, se reitera o 31/1/2019, con data 9/3/2020 se emite un informe técnico, se volve a remitir a documentación, reiterando a necesidade de que aporte os terrenos, con data 23/9/2020 se reúne o alcalde conmigo, donde se manifesta colaboración absoluta, donde se define que o tramo máis sinxelo para conseguir os terrenos por parte do alcalde, o tramo final, o tramo número 4, e seguimos esperando. E se manifesta tamén que hai a posibilidade de facer a expropiación a cargo do Concello, donde a xestión a faría a propia Diputación. E seguimos esperando. E seguimos esperando. Este sistema que vostedes consideran, porque falan de que a intención da Diputación de Pontevedra e co Concello de Pazos de Bordén asuma con fondos do Plan Concello esa obra, bueno, a Diputación pon financia a obra. E hai unha aportación que ten que facer, evidentemente, o Concello en función do noso decálogo que está negro sobre blanco establecidos en función do tipo de obra, cal é a aportación que ten que facer o Concello. Isto non é novo. Ademais, ten que ocuparse da cesión dos terrenos. Pero como é lógico, é dicir, o propio portavoz do seu partido, o señor Cubela, sale nunha nota de prensa donde di que consigo os terrenos para facer o proxecto do vial de Peso Carollo, unha infraestructura que se rematou a Inade, e manifesta a súa satisfacción por lograr que se faga. Isto non é novo, como temos dito en moitas ocasións, está recollido no decálogo e se lle manifestou desde a Diputación a máxima colaboración. Incluso se lle falou da posibilidade, repito, de expropiar desde a Diputación a cargo do Concello, evidentemente, porque senón sería discriminatorio. Fan tamén alusión a que hai un agravio comparativo. Estamos vendo que non hai ningún agravio comparativo, é o normal. O propio Concello, en Pazos de Borbén, nunha obra de mellora escolar viaria de Pazos Ponte Areas, xa puso a disposición da Diputación terrenos para facer esta obra. A propia
en Alhama Cotobade, como teño referenciado, tamén tuveron que os alcaldes poñer a disposición os terreos. E teño aquí un listado enorme de obras donde se puxeron a disposición os terrenos. É o normal, é o normal. Tamén din que non teñen coñecemento dun proxecto concreto. Evidentemente foi reiterado en moitas ocasións, notificado en moitas ocasións o Concello, o proxecto e as parcelas de ocupación para acadar os terrenos. Na última reunión que tivemos, se nos comentou o alcalde que o tramo 4 era máis sinxelo porque era unha zona de unha comunidade de montes que o iba a intentar. Efectivamente, o vial está nun estado lamentable, o está. E se non temos unha resposta pronta, se a finales de febreiro non nos poñen os terrenos a disposición, abordaremos un proxecto de asfaltado. Claro que sí, porque está nun estado lamentable, efectivamente. Ese proxecto de asfaltado tería un importe de 1.100.000 euros. O razonable sería a colaboración, a posta a disposición dos terrenos para facer a obra que queremos facer. Gracias, señor Agís. Señora Moedo, tenga palabra. Hola, ¿se me escoita? Sí, vale, perfecto. Se escoita perfectamente. Voy a volver a poñer yo os tres minutos. Vale, gracias. Bueno, curioso, es decir, estamos falando dunha estrada provincial, insisto, unha estrada provincial, estamos falando dun concello de Pazos de Borbén que ten como única plantilla dentro do Departamento de Urbanismo un aparellador, e temos enfrente unha diputación con unha maquinaria enorme, con unha plantilla enorme de funcionarios, de técnicos e de estudios contratados para facer proxectos e levar a cabo calquer tipo de estudio, e vostede me di que o Concello de Pazos de Borbén con un aparellador ten que facer todo o que é o traballo de cesión de terreos, posta a disposición da deputación, e mentras vostedes cómodamente sentados no sillón. Home, pois vai a ser que non. Creo que vostede, que me fala aquí dun montón de xuntanzas co señor, según vostede, co alcalde, un montón de xuntanzas, dúas en 8 anos, tampouco creo que en 6 anos, tampouco creo que sexan moito. Mire, descargar sobre un concello do tamaño de Pazos de Borbén toda responsabilidade sobre unha estrada de 8 kilómetros, sobre todo, estamos falando dun proxecto de 1.100.000 euros, que vostedes din que ten que poñer a súa parte o Concello de Pazos de Borbén con un... ¿Vostedes saben cantos llegan o Concello de Pazos de Borbén do plan Concellos? 412.000 euros. Si me descuido, teñen que poñer o 80% do plan Concellos para poder asumir esta obra. Non, señora Gis, non, señor Mosquera. Os que teñen que apoquinar aquí son vostedes. Que esta deputación ten un remanente impresionante e o que teñen que facer é traballar para as zonas do rural. Insisto, para as zonas do rural, que son as que máis os precisan, os concellos pequenos. Dime vostede que lle poña un exemplo, o ten na zona de Valeixe. Aí ten vostede un exemplo de como vostedes fixeron absolutamente toda a obra de reordenación sin ningún tipo de cuestión por parte, de colaboración por parte do propio concello. Finalizou o seu tempo. Señor Agís, ten vostede a palabra. A ver, o único que se di vostede que deixamos a toda a xestión aos concellos, o único que ten que facer o proxecto, a xestión, o traballo, fai a diputación. O único que ten que facer o concello é falar co veciño, firmarlle un papel e traer o papel. Ese é toda a xestión que vostede lle parece tan complexa e tan difícil. Eso, e ademais se lle ofreceu a posibilidad de que es propia diputación, o que non podemos é ter normas para uns e normas para outros. Di vostede co plan concellos que supón que claro, que ten o plan concellos e que teria que gastar do plan concellos. Agora temos un plan concellos que permite que os concellos teñan fondos da diputación e que establezan cales son as prioridades en que o gastan. E agora poden destinalos. Antes non tiñan esa posibilidade e tiñan que endeudarse ou pagalo con fondos propios. Agora teñen a posibilidade de pagalo con fondos da diputación. E mire, di vostede que é discriminatorio. Ve isto. Presidente da diputación, o señor Louzán, falando co líder da oposición en Pollo, dicindo a diputación exige la cesión de los terrenos para iniciar la mejora del vial de Campelo. O ve, non, isto non é novo, é de sempre.
Lonzán a la espera de los terrenos para mejorar los viales moañeses. Por lo tanto, non nos conten milongas, non engañen aos ciudadanos, non engañen a xente, teñen que hai normas claras, que dirían vostedes se non respetáramos o decálogo, teñen que estar contentos de que haya normas claras para todos, que haya mecanismos para que os concellos podan facer parte, facer aportación, que teñen que facer mediante un proceso, mediante un modelo que é o Plan Concellos, que habilita os concellos para dispoñer de crédito, para pagar estas aportacións que teñen que facer, e non sei de que se queixan, é dicir, está claro, non pode haber discriminación, non hai agravio comparativo, isto se fai con todo o mundo, e as facilidades desde a Diputación son todas as facilidades para que se faga. E repito, se non se poñen os terrenos, teremos que acometer o asfaltado porque realmente está a vía nun estado lamentable. Todo o seu tempo, señora Gis. Señora Moeda, ten 2 minutos para pechar o debate. Se me escoita? Sí? Vale, perfecto. Bueno, mire, señora Gis, di vostede un papeliño dun veciño. Como se nota que non coñece vostede o proxecto? Estamos a falar de 120 parcelas, de 120 documentos, de 120 planos. Ese é o problema, que vostede non vai soterreo. Se lle pedín nun rogo, nun pleno anterior, que se pusera as botas e empezase a traballar e a ir polas estradas da Diputación, porque as visita vostede moi pouco. Mire, fala vostede, o Concello de Redondela que usaiba non lle pediu vostede absolutamente nada, e tamén forma parte da ampliación que se requira aquí. Non sei se miran vostedes perfectamente esta estrada da, a que vai de Cesantes a Alxán. Estas son as obras que fai a nova Diputación. A mí me fai gracia que vostede me fala de Rafael Louzán. Cando lle convén, falan de Rafael Louzán para poñelo como exemplo de como se teñen que reclamar os terreos. Pero, sin embargo, vostedes como nova Diputación resulta que non fan ningún cambio. Vostedes como nova Diputación resulta que siguen querendo cargar en riba dos concellos o traballo. Non. Es decir, para nós finalizou o seu tempo, señora Moedo. Finalizou o seu tempo. Rematado o debate, sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a mellora da seguridade viaria entre a Moedo e os Valos en Pazos de Borbén. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada a moción por 16 votos en contra e 11 a favor. Por certo, gustaríame que os alcaldes do Partido Popular que teñen votado a favor expliquen nos seus concellos que alí si hai que expropiar ou facerse cos terreos e que agora votan que hai outra xente que ten que ter privilexios. Vai a ser difícil explicarlle eso a xente, pero bueno, é o que hai. Pasamos ao punto 9 da orden do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular en relación ao Fondo de Cooperación COVID para a hostelería. O vai a defender vostede, señor Cubela. Tenga palabra o señor Cubela para a súa defensa e explicación. Sí. Bueno, pois non tenemos nada máis que engadir o que debatimos na anterior moción. Pero voume a centrar como presentación da proposta do Partido Popular. Todos sabemos que a actual crise económica e social require dunha resposta institucional contundente e integral por parte de todas as administracións públicas unidas para apoiar a supervivencia dos sectores. Compañeiros, compañeiras, este virus, como todos sabemos, non entende de ideoloxías, nin de debates estériles, tampouco sobre competencias. O virus non entende de siglas políticas. O virus mata, colapsa UCIs e non mira a quen. Trátase con esta moción co actual debate de que concellos e deputacións sumen para que chegue máis diñeiro e non se trata de repartir o previsto entre todos, senón que o previsto pola Xunta de Galicia se sumen as achegas doutras administracións, cunha única solicitude e xerando un único expediente. O propio sector foi quen fixo este plantexamento, un plantexamento claro para que a Xunta, as deputacións galegas e os concellos aprobasen un fondo extraordinario de axudas
para salvar do peche as empresas e autónomos, neste caso da nosa provincia, seguindo un modelo de reparto posible que podería valer como 50% Xunta de Galicia, 30% Diputacións de Pontevedra e 20% os concellos. É unha proposta seria e viable, pero sobre todo urxente. Por favor, cremos que nas actuais circunstancias lerear e a veces enmerdar con perdón da expresión significa ir por detrás dos sectores económicos, dos sectores sociais e tamén, sobre todo, do actual presente. Compañeiros diputados do PSOE e compañeiros diputados e deputadas do BNG, esta non é a moción do Partido Popular, non é a moción do BNG nin do PSOE, é unha moción para axudar aos sectores económicos. Ao mellor hoxe é fácil conseguir que non se rían de min porque non hai público, pero yo dixen, na miña familia vivimos unha grave crisis cando foron as vacas tolas. Era o sector que naquel momento afectou a carniceiros, a gremio, a gandeiros e a todos esos sectores que dependían da gandeiría e do mercado que proporcionaba a carne. Ninguén lles axudou. Hoxe en día estamos nun momento histórico ante unha guerra mundial. Unha guerra mundial na que debemos de estar todos unidos contra o enemigo, que é a COVID. Quedan 2 anos para as primeiras eleccións políticas no horizonte. Que non nos nuble a vista nin as diferencias nin os criterios. Que non se lle dean respostas positivas nestos momentos aos sectores que están pedindo axudas con urxencia e negar a evidencia do problema. Canto máis tardemos en dar unha resposta conxunta, máis tardaremos en axudar a salvar co pouco que se poida aos sectores que van a ter que estar pechados moito tempo. Non sabemos se será a última vez que teñan que estar pechados, oxalá que sí, pero sabemos que non hai un esperanzador final para este virus nas próximas semanas. Por favor, pídolles que apoien esta moción, que é a moción das familias, a moción dos fillos, das fillas, das persoas que teñen que ver a persiana baixada. Sexamos dende a Diputación de Pontevedra quenes hoxe demostren firmeza política, altura de miras e saber estar á altura das circunstancias. Moitas gracias. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor presidenta. Isto é impresionante. Impresionante. Nos solta un meeting, pero a pena é que creo que no pleno pasado non había ese fondo galego, a pesar de que esta diputación lle mandara moitas cartas pa poñerse de acordo. Nin contestaron. E ustedes vieron aquí, de mamporreiros da Xunta, como corresponde, levaron a mesma moción por ir polos concellos, e ainda outro día chegou a un acordo pleno de cesures, no que nos pon que a diputación faga e non cita pa nada o fondo. Ahora, e daquela tamén soltou unha perorata que meteu medo, que meteu absoluto medo, non? Ora, é unha moción moi construtiva, evidentemente, se a Xunta pode poñer o 06, as diputacións o 6, e os concellos o que lle pete, o sea, exactamente, eso, viva a xustiza, viva a equidade, verdad? Cando as competencias, repetimos, son da Xunta. Pero que xa é absolutamente espléndido, e se nota que moita gana de traballar non tiñan, non? A parte de soltar un meeting aí, así, non? Extraordinario, ¿verdad? Que valía tamén, o sea, usted, ese meeting pode soltarlo e dicindo pois, que o Concello de Cotobade pague o Centro de Saúde, porque a xente ten que ir a non sei que, é igual, non? É da Xunta, pero soltamos un meeting e non hai ningún problema. Pero non se esmeraron moito, cando poñen o apartado 3, usted mandaron unha moción tipo de Santiago, non? De alguna consellería por ali, entón chegue a apartado 3. A Diputación de Pontevedra comprométese a estudar, isto estaba claro que era para os concellos, se adaptaron, non? E no seu caso aplicar e tal aplicar, non, as parte que algunhas teñen desbotado públicamente, bárbaramente. A reducción ou taxa de exención das taxas municipais, que a Diputación ten unhas competencias, pode coller, cambiar todas as ordenanzas de todos os concellos. O sea, vamos, é de broma o que poñen, non? Esta aplicación dos tipos mínimos legais do IBI, do ICIO, de todo, habido por haber a Diputación. Se nos presentan aquí
sea, nos piden que non lle modifiquemos ordenanzas. Bueno, sería o faime rir, non? De toda a provincia. O sea, ese foi o traballo que fixeron. Prepararon un mitin, e máis, non o que mandaron, o que mandaron da Xunta. Eu, francamente, xa é un debate que xa dudo antes, e que, repito, é moi feo o que están facendo e é moi feo o que estuvo facendo a Xunta. Moi feo, terriblemente feo. E vai ter consecuencias de fondo bastante máis alá desto, porque non se pode, imagínense usted que mañán, a ver con que legitimidade este mañán como alcalde e chega esta Xunta ou outra, a súa ou outra, e di, non, ponme cartos para o centro do sudo, ponme cartos para non sei que é, senón a culpa é súa, señor alcalde, de que non teña médicos aquí. O remata pedindo que pague o médico tamén. Porque postos xa, podemos pedir calquera cousa. É moi feo o que están facendo, moi feo, é claro, que as consecuencias que, non, que vai ter. Porque viva Fraga, caramba. Viva Donald Fraga, é a administración única. Cada cual que era, basicamente, era que delimitar claramente as competencias e que cada quen aguanta a súa vela. Vamos, por qué? Ora, ustedes, vamos, en administración Fraga desbordabos por todos lados. Era infinitamente mellor. Outra cousa era a historia que tiña e todo eso que... Demais, por favor, isto é francamente impresentable. Non sei, pois nos piden o 30, eu creo que deben pedir o 90. Eu creo que todas xa postos deben pedir que a Diputación puxera o 90% do plan. Efectivamente. E despois que non sacaran o plan concellos, evidentemente, que aumentáramos. Non é serio, non é nada serio. Pénseno, pénseno que creo que lle devía dar unha voltiña. Gracias, presidenta. Señor Cubela, esta no es la moción del sector. Esta es la moción de la Xunta. Desde el respeto personal que le tengo, viene usted aquí como brazo armado, no como alcalde, sino como brazo armado de las argumentaciones de la Xunta de Galicia. Mire, ¿sabe cuál es el planteamiento del sector? El planteamiento del sector son 140 millones de euros. El planteamiento del sector son 140 millones de euros. Y la pregunta es, señor Cubela, ¿son 75 millones mejor que 140 millones que son los absolutamente necesarios? Mire, el otro día un representante del sector me decía que el planteamiento de la Xunta era de auténtica traición al sector. Lo suscribo. Es verdad que ustedes tienen proximidad con algunos, pero también es cierto que 2.000 hosteleros piden un auténtico plan de rescate. Como decíamos al principio en nuestra intervención, no ayudas, piden una indemnización. Señor Cubela, quien cierra, paga. Quien tiene las competencias sanitarias, las ejerce. Y quien tiene las competencias económicas y la obligación económica, también lo debe de hacer. Le sigo preguntando y vamos a tener muchos turnos de intervención entre las dos mociones. ¿Dónde están los 224 millones de euros que ha recibido la Xunta? ¿Dónde están? ¿A qué se van a destinar los 441 millones de euros del proyecto de los fondos REACT-EU para la Comunidad Autónoma de Galicia? Mire, le voy a anunciar una cosa. Nosotros vamos a denunciar dónde están los 224 millones. Vamos a hacer una denuncia para saber dónde está, porque no se puede engañar al sector. Primero, no se le puede engañar diciendo que se destinan las ayudas solo a un sector y luego que sea mentira de acuerdo con sus propias informaciones. Y esos 224 millones son precisamente para atender esto. Señor Cubela, usted es alcalde. Usted sabe perfectamente que los ayuntamientos, los concellos, no han recibido ningún fondo adicional. La estructura del Estado marca que quien tiene la competencia recibe. El Estado, en sanidad, en educación y en actividad económica, ha destinado los fondos a las comunidades autónomas. No los ha repartido. Es absolutamente mentira. Los delegados y delegadas de la Xunta, de su boca, han dicho que solo se han dado ayudas por 38 millones de euros. Tengo la recopilación. Se la puedo facilitar. Esta es la gran mentira. No se pueden hacer grandes discursos, señor Cubela, no se pueden hacer grandes discursos demagógicos cuando el sector hay que oírle. Porque, claro, demagogia sería la mía.
Si yo llegara aquí, sí, no, si yo llegara aquí le instara a usted como alcalde de Cerdedo Cotobade a que pague el personal sanitario porque en su centro de salud no es suficiente el personal sanitario. ¿No sería eso demagogia, señor Cubela? Mire, se necesita un plan de rescate. Ustedes están mintiendo. Es absolutamente indigno que en su moción, como decía el vicepresidente, insten a que se reduzcan por los concellos y demás. No. ¿Sabe lo que tendría que proponer aquí? Lo que tendría que proponer es que todos nos comprometiéramos a instar a la Xunta de Galicia a que disminuya su porcentaje de IRPF, de canon de agua, de canon del ISO, de canon eólico. Eso es lo que tendría que proponer. Y claro, cuando dice de que se reduzcan tasas y demás, hombre, señor Cubela, hay que ser muy rigurosos. Este Gobierno, y me pongo en primera persona porque como diputado de Oral fue el que lo hizo, en octubre del 2020, hace tres meses hicimos dos jornadas para ayudar y asesorar a los concellos en sus ordenanzas. Claro, ¿sabe por qué no puedo hablar de esto? Porque usted como alcalde de Cerdedo Cotobade no estuvo. No me extraña que no lo sepa, pero hemos hecho todo lo máximo y hacemos todo lo máximo. Es la moción de la traición al sector, señor Cubela. Están traicionando al sector. Y sigo preguntando dónde están los 224 millones de euros. Y sigo diciendo que las competencias están en el Estatuto de Autonomía y es competencia exclusiva de la Xunta de Galicia. Gracias, señor Fon. Señor Cubela, tenga palabra. Sí, grazas, señora presidenta. Dicía, eu, home, non vou ter os cinco minutos que tuvo o señor Fon, pero sí que pido que me deixe un poquinho de marxe. Dicíalle que eu tamén lle manifesto o respeto persoal que vostede me ten e o sabe, pero fora diso, representamos nestos momentos dúas posicións horizontais totalmente opostas. Miren, voulles explicar un principio de economía. Ana, vais a entender perfectamente. A navalla de Ockham, que di o seguinte: en igualdad de condiciones, la explicación máis sencilla suele ser la máis probable. Isto implica que cando dous teorías en igualdad de condiciones tienen as mesmas consecuencias, la teoría máis simple tiene máis probabilidades de ser la correcta. Teoría sencilla e simple: que a Diputación non mare a oposición, que non mare aos cidadáns, que non mare a Xunta de Galicia e que non mare aos sectores económicos. Digan xa dunha vez por todas se están de acordo ou non en colaborar, en facilitar axudas. A Diputación da Coruña, gobernada polos mesmos partidos que sosteñen o goberno da Diputación, fixo un plan extraordinario dotado con 10 millóns de euros para dar axudas aos concellos para tramitar as súas axudas e achegas a estos sectores. Vostedes, de momento, nin están, nin se lles esperan. O único que están a facer é boicotear as reunións que están habendo durante esta semana. Primeiro defenden o 1%, despois, no medio do discurso, din que sexa a Xunta quen pague todo. Pero entón, que posición é a que sosteñen vostedes? O 1%, que a Xunta pague todo, non vamos a estar, nin se nos espera, o que se pide xa unha resposta. Señor Mosquera, viva Fraga, claro que viva Fraga. Eu tamén defendo a Administración Única, e máis Administración Única, que nestos momentos, que o que pide o sector para non marear aos afectados, que haxa nada máis que un rexistro posible para unha mesma solicitude, que se xenere un único expediente, que non teñan que pedir tres subvencións para o mismo a concellos, diputacións e xunta. Se lles está poñendo a man tendida por parte dos sectores e da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, que vai por 75 millóns de euros, o único que lles pide é xa que poñan o que poidan. E nestos momentos non teñen escapatoria. Quenes van a ser xulgados pola historia por non dar nin un só euro nestos meses e no futuro a estos sectores, son as administracións que non colaboren en apoiar a estos sectores. Moi ben, xa lle din os 25 segundos máis que, sin darme conta, lle tiña dado porque non pulsei a tempo, vale. Señor Mosquera, ten vostede a palabra por tres minutos. Ahora, a ver, eu creo que todo este debate sobra, non? Porque estamos falando, debatindo unhas mocións
que piden as cousas que ahora resulta que xa nin a Xunta as pide. Non? Estamos discutindo dunha maneira, repito, bastante contraproducente, algo que hai unha mesa para negocialo. Entonces, non sei exactamente se xa a Xunta ten decidido que non vai haber ningún acordo, e, polo tanto, mando ustedes aquí a montar a María Morena. Non sei se hai outros axentes que entenden que non queren ter ningún acordo, entonces, non o sei, porque normal é que retiraran esta moción ou que a reconvertiran dicindo, bueno, apoyar a mesa de diálogo e desexar que se chegue a un acordo. Porque aquí, na moción, se ustedes van votar unha cousa que neste momento se Xunta xa non pide nin defende. Sorprendente. Sorprendente, marear a perdiz, e xa digo, e dar un espectáculo que de verdad, mellor é, creo que non é nada edificante. E co risco, aparte de que, en fin, as relacións coa Xunta poden quedar bastante danadas, porque que intente escaquearse votando ao PP aí como, non, a intentar facer o que pode, non? Iba a dicir a ladrar, pero bueno, vamos a usar expresións máis suaves, non, para tapar as espaldas á Xunta e non contestar a cartas para facer unha relación, porque ainda non houve ninguna relación institucional, isto está aí reunindo o clúster, é que é espeluznante. É espeluznante o espectáculo que está dando a Xunta. Espeluznante. O sea, non pode reunir as alcaldes, os alcaldes, as grandes cidades, as diputacións, non sei que, mira, vamos a reunir a ver como afrontamos isto. Non. Bueno, alcaldes que non lle deron información da incidencia, non de que daban a prensa, ademais. O sea, nada. Despois empezou a ver reunións, cando apertaron a zapatilla. Finalizou o seu tempo, señor Mosquera. Señor Fon, ten vostede a palabra. Voy a explicar, señor Cubela, un principio económico. Coincidentemente coincide con su primera apreciación cuando hablaba de igualdad de condiciones. Principio económico. Presupuesto de la Xunta, 11.568 millones de euros. Presupuesto de la Diputación de Pontevedra, 164 millones de euros. Todavía nadie ha sido capaz de negarme que la proporcionalidad es absolutamente justa en lo que tengamos que poner cada una de las administraciones. Pero es que estoy harto, señor Cubela, de mentiras. Estoy harto de deformaciones. Nosotros hemos llegado a una reunión en la que hemos planteado un principio de proporcionalidad entre las administraciones. Y no engañen a nadie. Asumimos el 1%. Nosotros estamos a favor del sector y la Xunta no está a favor del sector. La Xunta no asume las cantidades que ha percibido del Gobierno del Estado ni lo que va a percibir de fondos europeos. Este es el único principio económico. Y es verdad que la historia nos va a juzgar a cada uno. Claro que nos va a juzgar. Usted debería de conocer perfectamente el presupuesto de esta Diputación y saber el enorme esfuerzo que significa destinar el 1% a este sector, a estos sectores. Por lo tanto, claro que sí, dejen de mentir. Dejen de engañar al sector, asuman lo que el sector le plantea. No se puede aceptar 75 millones de euros. En la situación en la que estamos con un presupuesto de 11.568 millones, negarle al sector un 1% es traicionarlo. Y lo dicen representantes cualificados de este sector. Por lo tanto, la tremenda decepción es que llevamos dos mociones, señor Cubela. Que usted no actúa aquí como alcalde, usted actúa aquí, se lo digo desde el respeto personal, como portavoz de la Xunta de Galicia y del Partido Popular. Algo muy grave y algo que se lo tengo que decir en términos políticos es absolutamente indigno y la historia nos juzgará cada uno, pero a ustedes también les va a juzgar por esa falta de apoyo al sector. Gracias, señor Fon. Señor Cubela, tenga palabra para pechar o debate por 2 minutos. Sí, agora. Mire, eu podría dicir moitas cousas da xestión do Goberno Central nesta pandemia. Non o vou a facer, non vou a ser oportunista como fan vostedes coa Xunta de Galicia en cada nota de prensa que fan, en cada intervención despois das Xuntas de Goberno e en cada sesión plenaria nesta casa. Vostedes, se alguén fai aquí de portavoz do PSOE, son vostedes.
Vostedes estiveron a punto de entregarlle os aforros da Diputación a Pedro Sánchez, os aforros desta casa, mentres lle negan axudas aos autónomos, aos hostaleiros e aos sectores afectados. Vostedes, cada vez que poden, non dan ningún só centímetro de apoio a ningunha das medidas da Xunta de Galicia. Esta semana hai unha mesa para negociar as aportacións de cada administración. Os hostaleiros foron capaces de sentar as 4 diputacións e a Xunta de Galicia nunha mesma mesa. Cal é o resultado? 75 millóns de euros Xunta de Galicia, o partido que está na Xunta de Galicia que eu defendo, e cero a Diputación de Pontevedra. Por que non teñen unha súa oportunidade para demostrar que están enterados do que está pasando na provincia, que é unha grave crisis económica? Finalizou o seu tempo. Simplemente eu quero rematar este debate para que a xente entenda con claridade. Imos a seguir dicindo que aportamos a 1%. Que quede claro que imos aportar, aínda que non é a nosa competencia. Agora mesmo acabo de ler un teletipo onde as élites económicas saen a apoiar a Xunta. E o digo así, as élites económicas, porque o sector lle está reclamando a Xunta un verdadeiro plan de rescate, indemnizacións, e está dicindo que non se sinte representados porque prefire 75 millóns frente a 140, que é o que defenden as deputacións, e a FEGAN consultado os concellos. E por último, señor Cubela, lle aconsello que entre na páxina web da Comunidade Valenciana, xa que a vostedes lles gusta tanto Valencia, e que lean o decreto aprobado por Valencia. Con toda claridade, se transfire aos concellos e se crea un instrumento moi áxil para que os hosteleiros e as hosteleiras e os sectores afectados perciban as axudas inmediatamente. Pero tamén lle aconsello, xa que vostede tanto de defender as autonomías, sobre todo ao señor Feijóo, que entre na páxina web de a Comunidade de Baleares, 400 millóns do REACT-EU que van a dedicar a Comunidade Autónoma de Baleares a axuda aos sectores afectados. Escoitou ben, 400 millóns directamente á comunidade. Tamén pode vostede entrar en outras comunidades autónomas que tamén teñen aprobados plans, como a Comunidade de Canarias, onde tamén de forma exclusiva é a comunidade a que aporta os recursos para salvar ao sector, porque igual que aquí, quen toma as decisións de pechar a hostelería e de restringir outras actividades económicas, é a Xunta de Galicia, que ten recursos propios e extraordinarios. E de verdade, eu hoxe mesmo vou a remitir unha carta hoxe mesmo á ministra de Facenda para decirlle que remitiu 224 millóns de euros á Xunta de Galicia de transferencias directas a fondo perdido para facer frente á pérdida de actividade económica, e que a Xunta de Galicia está coaccionando a concellos e a deputacións para que, sen recibir ningún só euro, ningún só euro de recursos extraordinarios, aportemos. E llevou a pedir que cada vez que envíen fondos dos fondos europeos para facer frente ás pérdidas económicas dos sectores, que a Xunta lle dé o 50%, as deputacións o 30% e aos concellos o 20%. E non se preocupe, que se iso é así, a deputación de forma inmediata dará o 30%. Hoxe mesmo o vou a denunciar, porque eu tamén, señor Cubela, quero saber onde están os 224 millóns de euros, transferencias directas a fondo perdido. O quero saber.
do Grupo Popular, solicitando a mellora, en relación ao Fondo de Cooperación COVID-19 para a hostelería. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada por 11 votos a favor e 16 en contra. Remata a parte resolutiva e vamos a parte de información en control. No punto 11, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de decembro de 2020. Alguna intervención? Queda o pleno enterado. E no punto 12, dar conta do informe de intervención relativo o cumprimento durante o cuarto trimestre de 2020 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Alguna intervención? Queda o pleno enterado. No punto número 13, dar conta das resolucións presidenciais. Alguna intervención? Queda o pleno enterado. Rogos e preguntas. Estamos en rogos e preguntas. Es que non vexo desde aquí, perdónenme. Quen sexa que pique, que tenga palabra. Sí. Sí, bo día, se me escoita. Bo día. Escoita perfecto, sí. Moitas grazas, presidenta, bo día. Mire, a miña pregunta é sobre a estrada en Vigo, estrada provincial Calvario Agarrida, no tramo da Rúa Ceboleira. Cal é a razón porque leve dende o mes de novembro con as tanxas abertas, pero coa obra paralizada e non se repoña o firme? E contestaremos por escrito. Alguna pregunta, rogo máis? Vayan intervindo sin problema, porque como desde aquí non se ve... Sí, ten a palabra. Hola, bos días. Fai aproximadamente un mes, fixen unha solicitude por escrito, dado que na estrada provincial que une a Cañiza con Arbo, a EP5003, taláronse un árboles que protexían dunha forte pendiente, non? En esa zona ahora está totalmente desprotexida e non é a primeira vez que aquí na Cañiza temos que ter consecuencias moi graves despois dun accidente que non, por non ter as estradas provinciais as medidas de seguridade correspondentes. Non? E como fai máis de un mes que se fixo esa solicitude de que se colocasen unhas vallas donde estaban esas árbores que protexían dunha posible caída xa non só de vehículos, sino tamén de persoas, quería saber si xa están contratadas as labores de mantemento correspondientes para colocar esas vallas pues, onde teñen que estar e protexer pues, a posible caída de vehículos ou persoas. É aproximadamente no quilómetro 2 da EP5003. Moi ben, non se preocupe, lle contestaremos de forma inmediata por escrito. Algúnha rogo máis ou pregunta? O rogo é claro e sencillo. Solicitamos que coas actuais circunstancias, tendo sido un exemplo de colaboración e entendemento entre os grupos políticos desta casa, que se reactive a Comisión de Seguimento do COVID co única finalidade de poder ter información e transmitir opinións de cara a apoiar as medidas que ofreza o Goberno da Diputación a traballadores e ante a actual situación de terceira ola do COVID-19. Moitas gracias. O valoraremos, señor Cubela, o valoraremos, por certo, o valoraremos, xa me gustaría a min que a Xunta de Galicia dende marzo nos convocara algunha vez tamén para esa cogobernanza que pide a outras administracións a tiver aquí. Xa sei que non vou a conseguir, pero que vostede propón, o imos valorar. Moitas gracias, rematado o orden do día, levántase a sesión.